Con trucos como este gozarán os veciños do rural do Incio este Nadal, especialmente os máis pequenos, grazas ao terceiro Festival de Maxa nas Parroquias organizado polo Concello e que foi presentado na Casa Consistorial. Unha iniciativa que intenta achegar o mundo da Maxa aos lugares máis pequeniños do Concello do Incio. Este ano contaremos con 4 magos. En concreto, o mago Marco actuará o 22 de decembro no Multiusos do Concello. O mago Lolo, 23, no local social de Lebón. O mago Samuel Moreno na parroquia da Cervela o día 29 e o mago Paco o 30 en Vila de Mouros. O festival está patrocinado pola Deputación dentro da súa aposta polo rural na provincia. Concretamente a través do Plan Único, sobre todo por apostar por actividades culturais, por actividades de ocio, porque creo que todo isto ven a poñer en valor o rural. Hai unha clara aposta no Concello do Incio por aproximarse ao rural, por fixar poboación, e creo que todo isto contribúe a ele. A entrada para o Festival de Maxa do Incio será de balde. Sí, sí.